Bueno, é que, basicamente, que é o Arqueocampo. O Arqueocampo, pois, é unha actividade divulgativa do patrimonio arqueolóxico, é unha forma de descubrir a arqueoloxía, que nos permite, pois, vivenciar distintas fases do traballo de campo, como son a excavación, como é o procesado do material, como é, pois, o tratamento das mostras, etc., bueno, seguindo, pois, un método científico. E os obxectivos deste proxecto, pois, son, primeiro, acercar á población en xeral, pero dunha forma participativa, as fases de traballo arqueolóxico, divulgando ao mesmo tempo a investigación en torno á arqueoloxía, ao patrimonio e á prehistoria, fomentando, sin duda, un interés polo traballo científico, fomentando un interés polo patrimonio cultural e fomentando un interés pola conservación de dito patrimonio, pois, en aras de beneficio das xeracións vindeiras, non? Esperemos que con este proxecto, pois, ao mellor xurda algunha vocación, algún rapaciño que queira, pois, seguir, pois, estes pasos, porque basicamente está dirixido este Arqueocampo á población infanto-xuvenil aquí da Estrada, onde participarán os nenos dos colexios, de casi todos os colexios de aquí do Concello. Por último, o obxectivo principal desde esta Concellería, pois, é sensibilizar a población da importancia que ten a investigación científica e como desde ela, desde a investigación científica en xeral e do patrimonio en particular, podemos xerar un motor de progreso económico, un motor de progreso económico e social. Cedo a palabra a Xesús, que quizás sea a persona máis indicada, pois, para dar resposta ao mellor ás preguntas que teñades sobre a posta en marcha do proxecto en sí, cos detalles de fechas. Non quería eu despedirme sin agradecer, pois, a directiva da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, porque amablemente, sin ningún tipo de interés, nos prestaron as súas instalacións para ubicar ali a infraestructura deste proxecto, que ademais se encadrará, coincidirá no seu desenrolo, coincidirá, pois, cas fechas do desenvolvemento da Feira de Oportunidades os días 8, 9 e 10 de marzo. Entonces, será unha das actividades, quizás, encuadradas dentro desta Feira de Oportunidades, e a xente en xeral, xa non só os nenos que pertencen aos colexios, senón a población en xeral poderá disfrutar dos momentos vividos neste proxecto. Reiterar os agradecementos de Óscar e darlle as gracias a él, pois, por confiar, por creer e por axudarnos a levar a cabo este proxecto, sin que, bueno, sería imposible, pois, telo aquí na Estrada se non fora polo seu interese. Despois, bueno, destacar tamén a boa aceptación que tiveron os colexios da Estrada, facendo un esforzo por desplazarse desde as súas parroquias ata a Fundación de Exposicións en Congresos, onde se vai celebrar, pois, o Arqueocampo. Bueno, eu, se queredes, podo vos explicar un pouquiño a mecánica, e deixamos a Carlos o aspecto máis institucional, non? A idea do Arqueocampo parte do Instituto de Ciencias do Patrimonio, do CSIC. Nos fomos uns colaboradores desde o primeiro momento, encargábamos da parte de didáctica, pero os verdadeiros artífices son eles, de acordo? Entón, pois, bueno, que imos facer no Arqueocampo? Pois, no Arqueocampo imos facer, pois, unha serie de tarefas que serían as que desenvolven os arqueólogos, pois, no Incipit. Temos preparadas unhas unidades de 4x4 que reproducen no seu interior, pois, o que sería unha cabana tipo das que poderíamos encontrar, pois, en Barbude, no Castro de Aguións, no de Codeseda, no de Arca, en calquera dos castros, pois, que temos no Concello, todavía sen excavar, ou, bueno, que foron obxecto de excavacións hai moito tempo. Estas unidades son de 4x4 e simulan, pois, o que sería, na súa parte alta, a nosa época. Hai unha capa de céspede artificial, e aí estaríamos situados, pois, no ano 2013.
Entón, comezaríamos a baixar, veríamos os niveis estratigráficos e iríamos baixando nas sucesivas épocas ata chegar a unha capa de terra que sería, bueno, pois podíamos situarnos no século I, no século II, e a partir de aí comezaríamos a excavar e aparecerían pois estas estruturas destas cabanas que nos levarían, xa nos transportarían á Idade de Ferro. O atopar, o descubrir pois esta terra, que aparecerán? Pois aparecerán lareiras, fragmentos de cerámica, buracos de poste, muros, pedras do derrubo dos muros das cabanas, etc. Entón estaríamos, a partir de aquí, da excavación, pois comezaríamos a deducir como viviría, cal sería pois o xeito de vida pois dos habitantes desta época, dos nosos antepasados. Non remata aí o arqueocampo, senón que, pois, seguindo a metodoloxía do Incipit, pois recolleremos mostras de carbón, simularemos pois que recollemos tamén mostras de materiais vexetais, enviarémolos ao laboratorio, temos un microscopio ali onde veremos unhas mostras de pole pois da Idade do Ferro, saberemos que especies vexetais poboaban pois o Galicia, saberemos, non, gracias a estas mostras, que alimentos se comían na época, e iremos vendo como se construe este coñecemento. Esta sería a parte, digamos, que trata de trasladar aos participantes pois o traballo do arqueólogo. Que nos interesa tamén? Pois que serva para achegar aos participantes a cultura da Idade do Ferro e despois tamén que sexan capaces de apreciar pois, como decíamos antes, este castro de Codeseda, este castro de Barbude, este castro de Arca, que están pois nas súas parroquias. Seguramente os seus pais, os seus avós falaronlle do castro, dos mouros, de que ali se atopaban cousas, pero esta é unha parte importante do coñecemento, isto tampouco se debe perder, isto tamén é patrimonio, non? Estas historias, este patrimonio oral tamén hai que conservar, pero que se poida conxugar con esta explicación máis científica e, sobre todo, pois eso, coincidindo co que decía Óscar, pois que teñamos aí pois a canteira, o cerne, para que no futuro pois xurda pois un aprecio, un gusto polas prácticas culturais, sobre todo tamén, e que algún día pois podamos seguir o exemplo de outros xacementos de galegos e facelos visitables de cara ao turismo. O arqueocampo foi unha experiencia que se desenvolveu en 2009, a finais de 2009, por parte de máis de 30 investigadores do Incipit, coordinada por Martina González. Se desenvolveu en Santiago de Compostela. En aquel momento chegou a máis de 700 rapaces. Realizouse daquela en colaboración con o Concello de Santiago e a Fundación Terra Termano, igual que en esta ocasión, sendo financiada polo FECIT e o Ministerio de Ciencia e Innovación. Agora, a suxerencia de Tesouros Novos, o CSIC, o Incipit, Instituto de Ciencias e Patrimonio, que vamos chamar Incipit a partir de agora do CSIC, viu como moi boa a idea de ceder esta idea e o know-how do arqueocampo a Tesouros Novos para que este o desenvolva en beneficio dos rapaces da estrada. Cabe preguntarse en dúas palabras para que sirve o arqueocampo. Isto queremos é o máis importante do asunto, non? E para nós, en 2009, agora tamén, en dúas palabras, o arqueocampo sirve para que os rapaces se fagan unha idea moi xeral, se queredes, pero moi certa, sin erros, do que é investigación arqueolóxica. Desde logo non vai permitir que se faga unha idea completísima de todo o que envolve un traballo, por exemplo, de excavación, porque isto levaría meses de traballo. Sin embargo, vai axudar a desmontar ideas preconcebidas, ideas erróneas, pero moi extendidas sobre o que é a arqueoloxía. Por exemplo, os rapaces poden chegar aquí ao arqueocampo pensando que o traballo dos arqueólogos é un pouco atopar tesouros, en todo caso, atopar restos, estruturas para amosalas a xente. É moito máis que iso. O arqueocampo que quere introducir é a idea de que detrás do traballo arqueolóxico hai moitas disciplinas, moitas tecnoloxías implicadas para construir coñecementos sobre as sociedades do pasado. E que este realmente é o suxeto
actuación, construir coñecemento sobre as sociedades do pasado a través dos restos que delas quedan. E, sobre todo, que se faga unha idea da complexidade que isto ten. E se cadra, algún deles pode que lles guste, e como comentabas ao principio, pois vexan por aquí un futuro profesional, non? En todo caso, o que eu, na miña opinión, está moi claro que nun concello como da Estrada, que ten, seguir máis longe, un conxunto de castros moi salientable dentro de Galicia, penso que achegar a arqueoloxía aos rapaces prácticamente debería formar parte da súa educación básica, non? Mais eu penso tamén que se cadra o potencial meirande que ten o arqueocampo e que poda servir de inspiración a algún destes rapaces para que no futuro se organicen e sean capaces de xestionar o seu propio patrimonio arqueolóxico, como xa temos comprobado en outros puntos de Galicia que pode chegar a suceder, onde a iniciativa cidadá pode xestionar un pouco, digamos, velar polo seu patrimonio en colaboración, pois en este caso, por exemplo, co Concello da Estrada, non? Entón, pode ser unha ferramenta para que os rapaces pensen non só nun posible futuro profesional, non só nunha afición que podan ter no futuro ou unha predilección pola arqueoloxía, sino tamén incluso nun xeito de traballar polo patrimonio do seu concello, non? E, bueno, non teño nada máis que engadir.